Eu son Idaira de terceira da ESO A e imos presentar o RAP matemático. Este é o RAP das matemáticas e con isto imos te ensinar. Se non sabes multiplicar, podes aprender a sumar. 2 máis 2 son 4, e 2 son 6, e 2 son 8. Ata mañá ás 8, pero tamén con un bizcoito. Agora pasamos a multiplicar. 8 por 8, 64, máis 2, 66, que é o que vale en ver con sosei. A raíz cadrada triangulada non hai. A raíz cadrada de 25 é 5, porque hai que multiplicar 5 por 5. Pasamos ao teorema de Pitágoras. A súa función serve para resolver longitudes. A hipotenusa ten que ser máis grande que os catetos. As fraccións teñen dúas partes, numerador e denominador, e poden ter expoñente, por exemplo, o número 20. Aquí é fácil, pero nos exames se volve máis difícil que o teorema de Tales. En primaria usábamos unha X para multiplicar, pero na ESO usamos un punto. En que momento se meteron as letras cos números? E con isto despedímonos Idaira e eu. E agora nos vamos a ver Masterchef. Nos vemos mañá no Insti ás 10.